Bueno, pois ben, son alcalde de Pedrafita do Cebreiro de fai 26 anos polo Partido Socialista e quero volver selo, non 26 anos, que creo que serán moitos, pero creo que ainda me quedan cousas que facer. Estamos na entrada de Galicia, na entrada do municipio de Pedrafita, ao lado dun área de descanso da autovía, dos accesos da autovía, dun centro de control de tráfico esta Palloza, do Peregrino, do monumento ao Peregrino, o sea que isto ten que ver co municipio de Pedrafita, o Camiño de Santiago, as Pallozas, na zona de Ancares, estamos na comarca de Ancares, e isto, pois me sinto orgulloso desta obra, unha obra que peleei, que levei moito na miña cabeza, e hoxe é unha realidade a área de descanso da autovía, con duchas, aseos, para todo visitante que pase polo municipio de Pedrafita, pois que poda ir a eles e que poda disfrutar deste paraje natural que temos aquí e destes servicios. Estamos en Veiga de Brañas, nunha aldea do municipio de Pedrafita, é unha aldea que estamos empezando a rehabilitar. Como podedes ver, isto se fai con personal do ayuntamiento, nos as rehabilitacións as facemos en material da zona, pedra, madeira, e, bueno, estamos empezando a rehabilitar esta aldea e cando a terminemos, pois vai ser un modelo de aldea para enseñar en todo Galicia, non? Como se fai nos traballos neste ayuntamiento. E antes falábamos de Veiga de Brañas, é un pueblo que se estaba rehabilitando. Este é un pueblo Zanfoga, do núcleo tamén do municipio de Pedrafita do Cebreiro, un pueblo que xa foi rehabilitado. Esta obra rematou fai un ano, era pues, bueno, un camiño con dificultades para andar por él, e se lle fixo un muro a ambas partes, por unha parte de pedra, por outra parte protegido con madeira, con materiales tamén da zona, e isto é no que consiste a rehabilitación dos núcleos de Pedrafita. Bueno, un dos proxectos do futuro que teño pensado levar adiante, conxuntamente ca Diputación de Lugo, que está xa presupuestado, e este solar se expropia o viernes concretamente, con este edificio que hai aquí, pois lo levarás adiante unha residencia terceira edade. Esta residencia vai a ser unha residencia pública. Bueno, este é un núcleo do Camiño de Santiago no municipio de Pedrafita, Hospital da Condesa, un núcleo rehabilitado do Camiño de Santiago. É outro proxecto de futuro conxuntamente ca residencia de terceira idade do que pensamos rehabilitar todos os núcleos que pasa o Camiño de Santiago, o Camiño francés, por Pedrafita do Cebreiro, conxuntamente con outros núcleos tamén do municipio de Pedrafita.